Conso FM, a radio da forza mental. Bos días, amigos. Hola, que tal? Unha semana máis, Conso FM, a radio que pon voz ao barrio. Esta tempada fixemos programas de moitas cousas como do camiño, da televisión. A que lle dedicamos esta semana? Unha pista. Onde nos atopamos? Cal é o noso lugar de referencia? Conxo, por suposto. Queremos presentarvos os lugares que nos consideramos máis importantes de Conxo ou que nos chaman a atención por algo. Cales serán? Non vos impacientedes, xa vos lo dicimos. Adiante, reporteiros! Moi ben, e quen comeza? Comenzamos con Leti, que se estrena en Conxo FM. Hola, son Leticia, estou no autoservicio Conxo. Gústame porque ali compro cousas con miña avoa e a xente é moi amable, pero gustaríame que tivera máis chucherías. Muchas gracias, Leti. E seguimos con Paula Vilariño. Sí, que está con Xiana, e cando se xuntan teñen un perigo. Hola, son Superman. Que va, non, son Xiana. Eu son Paula. O que máis me gusta de Conxo é a Cruxeira. É o monte no que eu vivo. Gústame porque ten moito verde. Hai dos muiños e antes pasaba por ali o camiño portugués. É un bo sitio para facer hípica, footing e puntos suspensivos. O malo é que non me gusta por culpa do porco. Cando eu era pequena, a miña avoa ia ao río a lavar as tripas e a min sempre me obligaba a lavalas tamén. Tiraban ali todos os desperdicios e dame moito asco. Bleh. Gracias, Pauliña. A ver que nos conta Inés. Hola, son Inés. Estou na rotonda de Conxo. Foi moitísimo frío e está chovendo. Nótase que entramos no outono. Como a case sempre, o tráfico é estrela. Non paran de pasar coches. A min este sitio sempre me acorda porque cando vou cruzar teño que esperar moitísimo tempo. Non me gustan as beirarrúas. Están todas levantadas. Alcalde, arranxa xa! Gracias, Inés. A ver que nos conta Marcos Salazar. Hola, son Marcos. Estou aquí, sentado nun banco do parque de Pontepereda. Gústame este parque porque está ao lado da miña casa. Porque hai canchas para xogar ao baloncesto, xogamos ao fútbol no césped, sen porterías. Gustaríame que hubiera porterías, que as fontes tiveran auga, que o césped sea segado máis a menudo. Gracias, Marcos. Pasamos a Xoana. Son Xoana e estou diante do psiquiátrico de Conxo porque é un dos sitios favoritos para min. Gústame moito porque é de pedra, é moi bonito, é un gran emblema para Conxo. E bueno, eu fixen as fotos da miña comunión aquí e pasaba as tardes cos amigos. Atópome aquí cun veciño de Conxo. A ver, ti que crees que significa o psiquiátrico para Conxo? Pues a xente pensa que solo por estar aquí en Conxo que xa estás tolo, porque está aquí o psiquiátrico. Moitas gracias. Nada máis, para Conxo FM gravou Xoana. Gracias, Xoana. Pasamos a Xiana. Hola, son Xiana, estou na pulpería de Conxo. Este é o meu lugar favorito de Conxo porque aquí tomo vermú todos os días cuns amigos. Gustaríame que tuvera terraza para así, en verán, poder disfrutar deste lugar que a min tanto me gusta. E se os meus compañeiros de Conxo FM se portan ben, aínda os invito a comer unhas racións de polvo. Gracias, Xiana. Damos paso a Paula Becerra, que debuta hoxe. Hola, son Paula e estou diante do Centro Sociocultural. O que máis me gusta del é vir todas as tardes a xogar na ludoteca e na sala de informática. Os seus monitores fan moitísimos xogos divertidos. Eu melloraría os ordenadores, porque só hai 3, pero están ben. Na ludoteca hai moitísimos xoguetes para xogar os nenos e para xogar os grandes. Ora, vamos de preguntar a algunhas persoas que nos digan que pensan sobre o Centro Cultural. Son Paula e estamos aquí no Centro Sociocultural con Mariña. Vamos de facer unhas preguntas. Mariña, ti ves moito ao Centro Cultural? Sí. A ti é que che gusta xogar? Hacer puzzles, jugar aos ordenadores, pintar... que quererías mellorar de aquí? Ordenadores. Pois aquí está a Mariña e eu son Paula. Gracias, Paula. Pasamos a Tomás. Hola, son Tomás Bello e escollín a iglesia porque é un sitio moi entretenido e porque fai sombra.
Bueno, tamén gustame porque a maior parte dos meus amigos fixeron aquí a comunión. Gracias, Tomás. Lo bueno, si breve, 2 veces bueno. E damos paso a Lucía. Aquí, Lucía. Casper Can é o sitio que máis me gusta de Conso. Ali venden moita variedade de animais, cousa que a mí moito me gusta. Venden coellos, peixes, ratos, canarios, periquitos, loros, vamos, moitos animais. Por certo, ali vendo os meus canarios. Ata aquí a miña opinión sobre o sitio favorito de Conso. Gracias, Lucía. Vamos con Jonathan. Hola, son Jonathan, estou na pista de fútbol de Conxo. Gústame porque ali podo ir a xogar cos meus amigos de centro sociocultural. Me gustaría que cambiaran as porterías porque están moi bellas. Moi ben, Johnny. Estos días Conso está revolucionado. Na rúa hai un gran debate. Cuberta para Pontepereda, sí ou non? Como somos a voz do barrio, imos escoitar a opinión dos veciños de Conxo. A quen lle podemos encomendar esta misión? A quen vai ser? A de sempre, a que lle busca 5 pés ao gato, a insoportable, a especialista. Cristina. Ola amigos, xa estou aquí outra vez. Como os foi a semana sen min? Longa, non? É lóxico. Estou moi contenta porque por fin teño unha tarefa a miña altura. Voume mergullar na controversia do mes. Na noticia que máis follas de xornais ocupa despois da folga. Cuberta para Pontepereda. Sí ou non? That is the question. Precisa Conxo unha estrutura para que os rapaces poidan xogar debaixo dela cando chove? Un lugar no que facer actividades culturais ou pola contra empregarse para outros fins? É necesario gastar 200.000 euros nela ou en poñer máis farolas, acondicionar as fontes? Para facer todas estas preguntas, esta semana teño comigo a un novo becario. Un rapaz que se estrea connosco. E a ver que é o que fai. Marcos. Hola, son Marcos. Estou aquí no Parque de Pontepereda. Cal é o problema? Que non a queremos, que nos nenos teñen que xogar ao fútbol, outros xogan a pelota, e non queremos. Que o leven alá para o Monte do Seixo. Que o leven para onde que sea, pero aquí non queremos. Non o alcalde vai nos a ter, hai que facer unha manifestación e traer apoios, que nós queremos xente para ir todos, xa hai que ir ao ayuntamiento onde sea. Que empreguen o parking e que poñan para xogar ao fútbol, que non hai para xogar máis que o baloncesto. E tirar que a estrutura esa ao lado. Si non o alcalde se nos ha elegido nas próximas eleccións. Yo quiero que me expliquen en qué beneficia la estructura al barrio y en lo que la perjudica. Simplemente eso. Beneficiar no nos beneficia para nada y yo creo que hay otras cosas que ahora mismo son más necesarias para la gente del barrio. La iluminación del parque, que arreglen las papeleras, que quiten las travesas del camino que cuando llueve te partes la cabeza en ellas, que yo ya me caí unas cuantas veces y yo soy una persona joven, pero por aquí va mucha gente mayor que baja para el centro cultural o para la iglesia y tiene que evitarlas porque ir por la hierba porque es que se mata. Xa lle podes dicir ao alcalde que non a queremos. Pois en realidade eu non podo poñerme tan radicalmente a posibilidade de instalar a coberta porque se trata dunha evolución para o barrio e calquer tipo de evolución é positiva, aínda que iso sí, habería que sopesar un poquinho as consecuencias e valorar se é positivo ou non a implantación deste artefacto, pero en principio eu estou de acordo sempre que o barrio evolucione. Isto foi todo do Parque de Pontepereda. Aquí Marcos Salazar. Ata aquí a sección da especialista. Espero que non se vos faga moi longa semana sen min. Ala, especialista, xa acabou o teu tempo. Imos te botar moitísimo de menos. Esperando que se resolva o problema da cuberta. Quídese Conxo FM, hasta a semana que ven. A radio da Forza Mental, Conxo FM.